O Concello de Ourense celebra o ano castelao cunha avantgardista instalación sobre a estatua de Buciños no Casco Vello. Moi por diante das tópicas homenaxes protagonizadas polos culturetas subvencionados de sempre, a Concellería de Artes e Festexos do Concello de Ourense celebra o ano castelao cunha impactante intervención artística chamada Castelao no Corazón, Castelao nun caixón. Aproveitando a colocación dun guindastre de obra na Rúa Colón do Casco Vello, o mestre encofrador Antonio do Muiño realizou unha orixinal envoltura á estatua de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, obra de Manuel Buciños, situada na Praza da Imprenta. Segundo a concelleira responsable, Noa Rouco, esta arriscada intervención artística expresa a garimo e a protección da figura de Castelao. Pensamos, dixo, na posibilidade de trasladar a estatua a outro sitio durante os varios anos que permanecerá no lugar o guindastre que, ao xirar, acariñaba o nariz do autor de Sempre en Galiza. Pero pareceunos máis acaído metelo nun caixón de piñeiro galego e agochalo tras dun balado. Os verdadeiros sentimentos non están á vista, concluíu. O coñecido intelectual jacomista Ramón Marqués apuntou unha lectura aínda máis profunda do agochamento da bronceada figura, formulando o paradoxo cuántico do Castelao de Schrödinger. En declaracións a Ourense Today, asegurou que deste xeito Castelao está con nós e con nós, pero á vez non está ou pode que estea. A estatua de Castelao por Buciños xa protagonizara en 2015 unha curiosa performance significando o irmandamento dos povos galego e subsahariano a través da súa intervención na venda de cerámica artesá, porque o cocido galego feito en Tallín gaña moito, declarara o daquela fugaz concelleiro de Cultura Paco Bouzán. Ourense Today, porque a actualidade non é unha broma. Ou sí.